Vamos, Manolo.
Le digo a la gente, tenemos que baixar de aquí porque molestamos a los... Estoy todo el rato. Fenda. Son unha fenda. Como unha folla que cae no camiño e non hai vento para ela. Tremer de soidade, ser mirada da area e non atopar a luz dun faro neste mar que me leva. Fenda. Son unha fenda. Agouse o mundo e non sei quen me espera.
Buenas. Hey. Estamos ahí, ¿vale? Estamos bailando un poquito. Compañero, ¿cómo va? Ben, boas tardes a todas e a todos. De verdade que temos unha praza grande, pero quédase pequena hoxe. Estamos casi enchendo os 5.600 metros cadrados desta gran praza que temos no Rosal. Benvidos a todos e a todas a unha data histórica para todos e para todas nós. Benvida a presidenta, vicepresidente, deputado de mobilidade, de fondos europeos, alcaldesa de Tomiño, concelleiros, compañeiros e compañeiras da corporación, técnicos da Deputación, traballadores do Concello. Benvidos tamén á empresa xudicataria, a todos os seus traballadores. Benvida a veciñanza do Rosal. Grazas por encher hoxe, nesta data tan sinalada, o noso espazo. Hoxe damos un paso histórico para o noso pobo. Con esta transformación, coa transformación da Praza do Calvario, non só consolidamos un gran compromiso social cos nosos veciños e veciñas, senón que recuperamos o epicentro da nosa actividade económica, social, lúdica e deportiva para as persoas. Xuntos e xuntas construímos hoxe o Rosal das persoas. E que coa pandemia moito aprendemos a valorar as pequenas cousas, aquelas cousas que queremos, a importancia de tratar con cariño, con agarimo, con respeto e con responsabilidade todos eses espazos cos que queremos que se construa o presente, mais que tamén o debemos aos nosos antecesores, aos nosos avós e avoas. Ese é este novo espazo, o espazo no que tamén recollemos ese mimo, ese cariño, ese valor da historia e do noso patrimonio para construir o epicentro da nosa actividade social, a nosa fermosa Praza do Calvario. Esta praza hoxe fala desa historia, fala da nosa orixe, do noso legado,
do que somos como rosaleiros e rosaleiras. Esa é sempre unha das claves, aprender da nosa historia para avanzar no futuro e construir o presente sentando os piares dos nosos devanceiros e devanceiras. Unha historia que fala daquela praza humanizada de finais do século XIX, onde as persoas, os veciños e veciñas, eran os protagonistas xunto coas sobreiras, onde xa tiñamos un gran valor patrimonial, a igrexa construída a comezos da etapa medieval, así como a nosa casa do Concello do século XVIII e que pasou a ser a Casa do Pobo no 1847 cando nos emancipamos dos nosos veciños guardeses e guardesas. Unha historia que fala de como no século XX existía unha edificación diante do mercado actual que funcionaba como praza de abastos, que tiña dúas grandes obreiras o seu carón. Unha historia que tamén traslada que os materiais principais daquela praza eran a terra, a pedra, o palco da música e todo ese valor patrimonial, incluído o noso cruceiro. Hoxe esta praza fala de todo ese legado. Temos a terra representada no epicentro no que vos atopades sentados e sentadas. Temos a pedra como valor esencial no chan, nos bancos, a vexetación como outros valores engadidos. Esta praza é unha praza moito máis sostible e verde, a sobreira e o cruceiro recuperado a unha posición, a súa posición orixinaria xustamente na mesma orientación que tiña naquel entón. Dicíame unha veciña nestes últimos días, trasladábame a seguinte expresión, dicíame, eu estiven vendo a evolución desta obra durante todo este tempo, estes 8 meses, día a día. E teño que dicir que esta praza vai ser como a que nos lembramos, como a que tiñamos cando éramos nenos e nenas, onde nos xogábamos mentres as nosas nais falaban e os nosos avós contaban contos. Vai ser así, alcaldesa, pero claro, en versión avanzada. Ben, pois efectivamente, hoxe facemos un gran esforzo na recuperación do espazo público de calidade para as persoas. Alba Antúnez, a filla de Antúnez Pousa, trasladábame como o seu pai recoñecía o Cavaqueiro xa no ano 91, cando se fixo nunha posición moitísimo máis central, como a que ocupa agora. E tamén trasladaba a importancia de que o Cavaqueiro sempre sorprende por detrás, porque fai as tellas e, polo tanto, os visitantes sempre son sorprendidos por detrás. Ben, hoxe os cavaqueiros na entrada da praza van sorprender a todos os veciños e veciñas, a todas as visitantes desta gran praza na súa convivencia. Aprendemos da nosa historia para construir o futuro de todos os veciños e veciñas. Melloramos e transformamos a nosa praza nun espazo público de calidade para a vida pública, social, económica e tamén para desenvolver as vidas e as relacións con seguridade, no que as persoas sexan sempre o primeiro. A praza pasa a ser un espazo público en mayúsculas, inclusivo, igualitario, sen barreiras, totalmente accesible. Valores fundamentais tamén en calqueira proxecto e tamén na recuperación do espazo público. Convertemos un aparcamento e unha rotonda no centro neurálxico da interacción social, da convivencia, creando un espazo seguro, amable, moito máis verde no que potenciar a actividade económica de proximidade, o consumo local. A praza tamén é o centro das actividades do noso tecido asociativo, que hoxe temos tan ben representados coa nosa agrupación musical. Este tamén vai ser o novo centro de dinamismo social dese tecido cultural, deportivo e lúdico do que tan orgullosas nos sentimos. Quero agradecerlles a todos os compañeiros e compañeiras, músicos, músicas,
da agrupación que hoxe están aquí tamén poñendo coa nosa música que é parte da nosa orixe, do noso presente e do noso futuro. O ton, a nota, hoxe tamén queda na historia que a agrupación forma parte deste gran evento. Tamén quero agradecer ao grupo de danza Paula Cobián a gran actuación coa que nos deleitaron fai uns intres. Sen dúbida, este é un espazo novo, coidado con mimo, con cariño e que responde á multifuncionalidade desta gran praza, ao dinamismo e á súa diversidade. E detrás desta transformación histórica, desta obra de arte, hai moitísima ilusión e moitísimo traballo e capacidade de xestión. Xestión para executar un proxecto desta envergadura desde a nosa humildade dun concello de 6.000 habitantes en crecemento e sempre con máximo sentido da responsabilidade colectiva para encaixar ese gran puzzle. No medio dunha pandemia e dunha crise enerxética que afectou a todos os materiais, fomos quen de sacar o mellor de nós mesmas para seguir avanzando e transformando, dando exemplo tamén na capacidade de reactivación económica que se nos require a administración local. Como diríamos na linguaxe futbolística, fomos quen de ler moi ben o partido para aproveitar todas esas oportunidades dos Next Generation, dos fondos europeos e tamén do REACPON da Deputación de Pontevedra a que lle debemos tanto. E que lembro aqueles primeiros días, antes da pandemia, nas reunións na Deputación e tamén no Concello con toda a área de mobilidade, traballando no que era un proxecto transformador para nós e no que éramos, a verdade, uns principiantes, traballando desde o sentido do proxecto do Ágora, que tanto transformou o espazo público e tamén nos viu os concellos pequenos. Hoxe cabe agradecerlles a todo ese equipo de mobilidade encabezado polo deputado Uxío Benítez, polo vicepresidente da Deputación e por todos eses técnicos, Fole, Daniel, Andrea, a todos e a todas eles, moitísimas grazas, porque hoxe somos máis e mellores grazas tamén a vosa colaboración. Este foi un traballo conxunto de moitas e moitas persoas. Tamén tivemos que traballar moito con patrimonio, porque o certo é que agora vemos ese cruceiro moi ben colocado aí, pero tiñámolo espichado ali nunha fachada, moitos veciños descoñecían por completo a súa existencia e tivemos que facer un traballo de recopilación histórica e documentación fotográfica que nos levou a poder leválo ao seu lugar prácticamente orixinario. Lembro as reunións co REACPON, con Bastianelli e con todo o seu equipo na Deputación para poder levar a bo termo e poder financiar este gran proxecto. E tamén as reunións cos veciños e veciñas, todo ese proceso participativo que fixemos co equipo que gañou o concurso público, co equipo técnico, coa dirección de obra, con Julio, con Xavi, con Hugo, a eles tamén un tremendo agradecemento por todo este gran traballo. E aos veciños e veciñas pola súa participación, porque eles son sempre os que coñecen mellor a realidade, o día a día, e foron fundamentais todas esas aportacións. En definitiva, este é un gran proxecto construído desde o esforzo colectivo. E é que cando facemos obras na casa, xa supón un esforzo e unha incomodidade. Pero cando faz unhas obras que transforman e afectan a dinámica de todo un pobo, eso supón que hai moitas persoas que están facendo un esforzo para transformar a súa propia vila e o seu propio pobo. A toda a veciñanza, moitísimas grazas pola colaboración, pola paciencia, a todos os establecementos que viviron en primeira persoa estas obras, moitísimas grazas polas suxerencias, polas críticas, polas problemáticas e grazas tamén á empresa xudicataria, porque a verdade é que fixeron un gran esforzo non só para chegar en tempo, senón tamén
para facer unha obra da delicadeza e da creatividade que tiñan por diante. Todos e todas elas fixeron un gran esforzo, desde Manolo, pasando por Diego, rematando en Raúl e en todos en cada un dos traballadores, con toda a súa profesionalidade, foron quen de levar esta obra da mellor maneira e reducir ao máximo esas incomodidades. Quero agradecer tamén a todos os traballadores do Concello a súa gran implicación e colaboración. Lembro o día que falei dos fondos europeos na Casa do Concello. E a verdade é que era algo totalmente novedoso. Tamén recordo o día seguinte cando sumaron esforzos para sacar adiante proxectos tan transformadores como a este. A todos e a todas eles o meu máis sinceiro agradecemento. Grazas ao equipo de goberno, porque estas transformacións son un orgullo sempre, aínda máis cando tes a oportunidade de traballar co equipazo que teño eu no día a día, co mellor equipo de goberno que podía imaginar, que en tempos complicados de pandemia tivo a capacidade sempre de reinventarse, de adaptarse á realidade e de seguir camiñando e avanzando para construir unha nova realidade social, sempre co ben común e co interese colectivo na cabeza. Moitísimas grazas a todos eles. Germán, deixa de emocionarte, que senón emocionome eu tamén. Moitas grazas. Presidenta, moitas grazas non só por estares aquí, senón por levar sempre o rosal na cabeza e no corazón e por condicionar a xestión pública. Porque o certo é que a Deputación é un exemplo de obxectividade no reparto dos fondos públicos, con ese plan concellos que sempre aplica a xustiza social e os criterios obxectivos para os concellos. Eso é de agradecer. Pero, ademais, a presidenta condiciona as decisións do día a día cos criterios do progreso e da igualdade que sempre lle imprime a cada unha das súas áreas de xestión. Hoxe tamén construímos máis igualdade recuperando o espazo público para as persoas. Dicía Francesco Tonucci que cada home, cada muller, cada ancián, neno ou nena que sai á rúa está a decidir non só a calidade da súa vida, senón tamén a calidade da vida da súa contorna. Está a afirmar que non cree no illamento nin no individualismo. Está a elixir un mundo no que haxa espazos comuns. Esa é a nosa elección hoxe, o ben común, os espazos comuns e o interese colectivo en prol da recuperación do espazo público. Un agradecemento tamén moi sentido especial ao noso exalcalde Asuso, que hoxe está aquí con todos e con todas nós e que forma parte tamén desa historia e dese legado do noso Concello, 19 anos de alcalde e non sei cantos de concelleiro, pero certo é que ben merece tamén un recoñecemento nun día histórico como o de hoxe. Hoxe facemos historia. Damos o primeiro gran paso nun reto colectivo, construir un novo rosal, o rosal das persoas. Mais o mellor sempre está por vir. Xa temos a cabeza e o corazón postos no futuro. Con esa cabeza e con ese corazón, agora tócanos a todas e a todas dar un paso adiante, cumprir o seguinte obxectivo: encher de vida, de dinamismo, de ilusión, de consumo local
todo este gran espazo público recuperado para as persoas. Xuntos e xuntas, con traballo, con escoita activa, con valentía, con determinación, construímos o presente e o futuro do noso pobo. Moitísimas grazas. E agora vou pedir que suban. Cambiamos o protocolo a última hora, cousa que é fantástica porque iso quere dicir que temos a capacidade de adaptarnos da que tanto aprendemos da nosa pandemia, desta que nos tocou vivir. Pido que suban aquí o vicepresidente, que ademais é concelleiro dun dos concellos ou do concello que iniciou a transformación do espazo público en Pontevedra e con recoñecemento xa a nivel internacional, concelleiro ideólogo e vicepresidente da Deputación, César Mosquera, e a nosa presidenta da Deputación, Carmela Silva. Vamos a encender as luces agora. Bueno, imos encender as luces, vale. Levo toda a semana calculando as horas para non quedarnos a oscuras, pero creo que foi imposible. Bueno, temos ali a Diego, a un dos incansables desta obra. Creo que está ali, a ver se non o vexo na cadeira, así que debe estar ali esperando. Vainos encender agora a luz dos bancos e a luz ornamental máis a das balizas, que, bueno, como somos tantos, pois casi non se ve, pero en realidade dá un ambiente así romántico moi chulo, moi chulo. E agora imos encender as torres, Diego, cando queiras. Déjame que te limpie aquí, que te manché toda de punta. Nada, non te preocupes. Qué bonita, ¿eh? Bueno, tócanos desfrutar e encher de vida este espazo. Deixo vos primeiro co vicepresidente da Deputación de Pontevedra, con César Mosquera. Moitas grazas. Bueno, boa noite antes de nada. Dixo a alcaldesa, Ángela, e dixo-mo onte cando me chamou e insisteu en que viñera e tal, que, que resulta que, bueno, se fixo isto foi por a inspiración de cando arrancamos en Pontevedra hai 23 anos facendo cousas deste estilo. Obviamente non é certo, non é certo. En Pontevedra fixémolo, pero isto é un movimento imparável, porque é insoportável non poder salir á rúa, non poder ter espazo público. Hai que ilo ganando. Está sucedendo en todos os lugares do mundo. En Pontevedra de maneira secada, na provincia de Pontevedra, neste caso no Rosal, de maneira acelerada, porque houve unha serie de xente que se preocupou e empuxou e seguimos empuxando para que se faga. Eu quería facer un par de reflexións, ser moi breve, porque en principio non era, vamos, o protocolo nin estaba. E a primeira é recordar a un escritor e poeta galego desafortunadamente moi descoñecido, que é Francisco Añón, que nun debate que había na súa época sobre esa torre de Hércules da Coruña, a fixeran os fenicios, a fixeran os romanos, a fixeran os gregos, el fixe un poema e ao final remataba dicindo: dime a gosto quen a fixo, quen fixe a torre de Hércules. E a resposta foi: os canteiros. Vale.
Evidentemente, hai quen o pensa, hai quen o diseña, hai quen tal, pero quen fai as obras son os traballadores. Son os que traballaron aquí e que eu quero recoñecer e agradecerlle, porque sempre se está pensando en que non sei quen aparece na placa, pero quen realmente o fixeron foron os traballadores. Eu, como fillo e neto de canteiros, teño que recordar que eles sempre, cando iba de pequeno, dicía, eu fixen eso, o orgullo e a implicación que tiñan con ese traballo, a min sempre me admiraba, dicir, claro, porque hai outros que di, bueno, eu fixen o traballo e dame igual, non, que o traballo fora, pero ese cariño, ese amor polo traballo, esa implicación, eso, eu estuve en ella, fixen dos traballadores, creo que é de recoñecer, creo que hoxe hai aquí parte deles, e de recoñecerlle e de darlle ese valor, non? En segundo lugar, plantexaba a alcaldesa que ahora hai que encher isto de vida. Non creo. Creo que xa está cheo de vida. A experiencia que temos sempre esa pregunta, e cando se ocupará este espazo, non? Bueno, tuve unha responsabilidade de levar adiante en Pontevedra moitísimas obras, e cando se encherá este espazo? Bueno, ainda non estaba acabado, xa estaba cheo. Já estaba cheo. Estou seguro que isto vai suceder aquí, non? Está sucedendo xa, non? Pero, por que se fan estas obras? Que é a segunda reflexión que quero facer, e con isto remato. Mira, unha obra destas un pode dicir que bonita quedou, e outro dicir, bueno, non me gusta tal. Pode dicir, é que puxeron as árbores que me gustaban, a outra non. Pero iso non é fundamental, iso pode cambiarse, iso é pa gustos, non? Iso, ben, é o que é. O fundamental é para que a xente viva mellor, para que vivamos mellor, para que a xente ocupe ese espazo. E iso está sucedendo, co cual esta obra xa é un éxito. Ahora que digamos, bueno, é que este lastro, esta doquín que hai aquí, pois a mí gustaba máis que fora verde en vez de... Bueno, iso é un problema de gustos, e que para gusto non hai nada escrito. Ahora, para disfrutar do espacio público, para estar no espacio público, para dicir, eu teño este espazo, bueno, é unha alegría ver toda esta serie de, non todos os criados, nenos, as nenas, non sei que, isto é unha alegría, isto é vivir o espacio público, isto é ser todos xuntos, non é eu teño o meu chalé, me vou, ou teño a miña casa, me vou, senón que estamos todos. Despois cada un que vai onde queira, pero compartimos un espazo. Iso é, vamos, o fundamental, non? A veces nos preguntan, cando vamos por aí bueno, pois non sei, a Berlín ou a Roma, e vos por que fixeste isto en Pontevedra, ou por que fixeste isto no Rosal? Non, mire, nós fixémoslo para vivir mellor. O resto son adornos. O resto son adornos, non? Cada un pode teorizar o que queira. Era por seguir as teorías, bueno, leches. Facémolo para vivir mellor, lográmolo. Creo que sí. Enhoraboa ao Rosal, enhoraboa á alcaldesa. Eu deixo vos xa máis. Boa noite, rosaleiras e rosaleiros. Creédeme se vos digo que estou profundamente feliz. Feliz de ver esta praza. Cando cheguei ás 7:30, fun directamente a tomar un café, porque viña cansa, levo un día de moito traballo, pero casi se me pasou o cansancio ao chegar, porque vin a nenas e a nenos correr con bicicletas pola praza, xogar, saltar, porque vin a nais cos carriños camiñar tranquilamente pola súa praza, pola praza do Calvario das rosaleiras e dos rosaleiros, e porque vin a persoas maiores as que xa lles costa camiñar, pois sentadas nos bancos, desfrutando do sol, desfrutando deste espacio público. E pensei, carai, que maravilla, que haxa xente valiente,
que aposte por recuperar o espacio público para as persoas e que coloque os vehículos onde lle corresponde, fora do lugar onde teñen que estar as persoas. E esa muller valente se chama Ángela, a alcaldesa do Rosal, e a súa equipa, que tiñan moi claro que esta praza do Calvario debería voltar a ser aquela praza onde estiveran as aboas, os avós, bisaboas e bisavós. Aquela praza que se construíu para que fora da xente. E foi un erro cambiala para que fora un aparcamento. Eu coñezo bastante o Rosal e toda esta zona, porque durante 15 anos, sempre yo conto, a alcaldesa de Tomiño, pois estiven no camping de Tomiño. E entón eu viña para Tomiño en abril e marchaba en outubro para Vigo de novo. Entón viña moito Rosal, compraba moito no Rosal, na Guarda, en Tomiño, e a verdade, non era consciente da beleza desta praza. Non era consciente de todas estas edificacións. Seguramente esta praza é unha das máis fermosas de Galicia, pero estaba tapada, porque había tantos vehículos, había como ruido metafórico na praza. E agora hai praza, pero agora se ve o mercado, se ve a igrexa, todas estas edificacións. Agora estamos nun espacio certamente maravilloso, que xa o era, pero que agora, además de ser, lo parece. Así que, querida alcaldesa do Rosal, querido vicepresidente, querida corporación, goberno, Gerardo particularmente, que está emocionado, atopei a 7:30, e nos abrazamos coa felicidade de facer as cousas ben, de facer as cousas para a xente, e vervos aquí a todas e a todos, sentados de pé, as nenas e os nenos que corren, aquelas mozas que bailaban, por certo, vaya danza, máis maravillosa, a banda que vai a tocar dentro de nada, na praza de todas e de todos. Como non imos a estar felices? Pois sí, estamos felices. Viva a felicidade que dá a toparnos. Onde hai vehículos non podemos atoparnos, non podemos querernos, non podemos bailar xuntas e xuntos, non podemos escoitar música, non podemos ver as nenas e os nenos xogar, a xente maior, desfrutar, estar sentada, falando. Non podemos vivir en comunidade. E agora sí, o Rosal ten un lugar maravilloso para vivir en comunidade. Sentideos moi orgullosas, rosaleiras e rosaleiros, desta praza do Calvario, que será vosa, pero que vai a vir moita xente a mirarla, a verla, porque é certamente fermosa. É para vivir nela, pero certamente a estética quedou increíble. Tamén felicidades á empresa, que fixo as cousas ben. Aquí tamén temos empresas que fan moi ben as cousas, porque tamén, home, xa que estamos aquí presumamos de todo o ben que facemos as galegas e os galegos. Nada máis. Eu hoxe son feliz. A alcaldesa moito máis feliz que eu. O vicepresidente é feliz. Pero quen é máis feliz hoxe son as rosaleiras e os rosaleiros. Así que, viva o Rosal!
antes era, o sea, antes era así, esto, de rotonda y nada. Desenchúfame aí. Ah, enchufa está aquí. Vale. Vale, gracias. ¿Qué tal ahora?